Empecé a facernos sobrano 74 ou así. Vin unha peza, unha chave de paso rota e pareceume unha calesa. Entón agarrei e fixen saquelle dun lado e do outro, puxei unhas rodas e aí empezaron a xurdir as historias de facer. Depois cambiei-me para o refugallo. Bueno, este tamén era refugallo, pero refugallo en bronce. Isto fixen as 25, si, máis ou menos. Logo fixen outro tipo de, como locomotoras e así. Depois xa pasei para facer animais, xuntando pezas con reciclaxe, pero en pequeno. Depois fixen unha colección de máquinas absurdas. Depois, sempre por coleccións, fixen unha colección tamén de insectos. E así, depois outras pezas un pouco vanguardistas. Gústame probar en todas as disciplinas, non? E así, pois acabei, esta é a miña última obra, que é o elefante ese. Bueno, pois a idea foi porque unha comparsa daqui do entorno, da Bisbarra, pois pediume que lle fixera a estrutura de un elefante para os carnavales, non? E logo, cando terminou, pois iba a desfacela, pero dixen, é unha pena desfacer isto. Entonces, ocurriúseme, pois, cubrir a estrutura toda así con reciclaxe. Eu tiña algunha, pero non me chegou a nada. Entón, tuve que andar recopilando por aí, por os talleres, que os talleres, moita xente, pois, regaláronme as pezas e tal, non? E fui xuntando hasta que terminei. Bueno, pois, é de reciclaxe todo, non? Por exemplo, a trompa ten cadeas industriais, que son unhas cadeas moi anchas, que moven helicoides potentes, non? Por que para a trompa? Porque lle dan casi un movimiento, non? E depois as outras, que son rodamientos, pezas de caixas de cambios dos coches e todo eso, danlle tamén un poquinho de dinamismo á propia trompa, non? E depois fun cubrindo con diversos tipos de chatarra, non? Porque hai fuciñóns, hai ferraduras, hai de todo aí. O sea que podes encontrar un montón de chaves inglesas, chaves normales, planas, etc. Sempre aproveito e todo, sempre. Porque o que non me valía para un lado, pois poñía no outro. O que pasa é que sí, que para recopilar as pezas, tuve estendidas todo por aquí, para coller a que exactamente podía coincidir xa ali, que non sempre coincidía, pero bueno. Eu botei a cuenta aí a unha pata, nunca se me ocorreu contalos, porque hai unhas que están superpostas noutras, o sea, semi-ocultas, non? Nunha das patas de atrás, leva sobre 200 pezas. Pois tamén, ao mellor, en outros sitios son máis grandes e non leva tantas pezas, pero bueno. Eu creo que pasa das 1000. Penso, non as contei. Pois satisfacción de facer algo que... Primeiro, pois, a satisfacción propia. E depois, pois, bueno, que aí gusten aos demais, non? Eu creo que é un pouco máxico, porque van coincidindo, van coincidindo.